A Deputación de Ourense, baixo o liderado do INORDE, organiza os días 4 e 5 de outubro a terceira edición do Foro da Castaña, que se vai centrar na evolución do sector a nivel internacional, nas demandas dos operadores comerciais respecto ás variedades e calidades do produto, así como na prestación de formación práctica en temas como a poda ou os enxertos para unha adecuada xestión dos soutos por parte dos produtores. O simposio, que se celebrará no Multiusos do Concello de Ríos, vai reunir a produtores da castaña, propietarios individuais ou agrupacións propietarias de soutos en Galicia, así como a representantes de empresas privadas e entidades públicas que traballan nalgún ámbito vencellado a este sector. Os temas que ocupan a terceira edición do Foro da Castaña foron propostos polas distintas entidades que forman parte da Comisión de Seguimento do Convenio asinado entre a Deputación de Ourense a través do INORDE e a Consellería de Medio Rural da Xunta. Tamén se vai presentar o proxecto Acelerou da Deputación de Ourense para impulsar a transformación digital das pequenas empresas, autónomos e emprendedores ourensáns. Ademais dunha degustación de produtos elaborados con castaña, a programación incluirá unha demostración práctica de enxertado e poda.